Os trastornos alimentarios, como a anorexia ou a bulimia, seguen incrementándose nunha sociedade moi preocupada pola estética. Os cánones de beleza establecidos que persiguen a delgadez teñen un papel salientable na aparición destas doenzas. Israel acaba de ser pioneiro lexislando na materia, mentres que na Unión Europea o debate sobre as tallas e o índice de masa corporal nas pasarelas segue paralizado. Reporteiros falou con dúas rapazas afectadas por estas doenzas para coñecer de preto como é a súa vida. Xa non tiña ganas de levantarme polas mañás, non me gustaba o que veía no espello e dime conta que isto non era normal, que algo me pasaba e que eu quería ser feliz e que así non o estaba sendo. Hasta que eu non fui a primeira vez a vomitar, recordome que foi nunhas navidades ao baño, no, pero fun a decir yo así, o sea, tan pronto me din conta, digo, isto non pode ser. Porque eu non quero isto para min, o sea, o que sempre miraba na tele eu decía, madre mía, pobres. Estaba me pasando a min, pero eu non o veía, non o veía. Hoxe coñeceremos a dura historia destas dúas rapazas na súa loita contra a anorexia e a bulimia, dous trastornos alimentarios que poden chegar a invadir totalmente a vida dunha persoa e nos casos máis extremos mesmo traer consigo unha cronicidade ou a morte. É unha das enfermedades mentales en donde hai un acortamento da esperanza de vida debido xeralmente a problemas de suicidio ou emaciación, ou sea, de nutrición gravísima, non? A mensaxe máis importante é que se pode sair triunfador desta batalla alimentaria. O primeiro caso documentado en Galicia data do ano 1806, cando unha muller de familia acomodada comeza a deixar de comer. Ata o seu falecemento, uns anos despois, é considerada unha santa por sobrevivir inxerindo o mínimo alimento. Hoxe, grazas á difusión deste tipo de trastornos, a xente está informada, pero perdida cando o problema entra na súa familia. A sociedade e os ideais de beleza establecidos teñen parte importante na aparición destas doenzas. Por iso fai urxente unha lexislación sobre a materia. Nos últimos anos medrou a porcentaxe nos homes, sobre todo mozos, e tamén nas mulleres de entre 40 e 50 anos. O máis preocupante segue a ser cando este tipo de doenzas xorden na idade infantil. Dende os 10 anos, máis ou menos, comecei a facer unha especie de réxime porque tiña moita tendencia a engordar. Bueno, sempre controlando un pouco a alimentación, pero cando crecín un pouquinho máis, sobre os 16-17 anos, comecei un réxime e empecé a adelgazar e obsesioneime a todo punto de non chegar a casa e comer durante o día, tiraba comida. Todo adolescente que inicia unha dieta por si mesmo, sin que aparece unha perda de peso, sin que haya unha xustificación debida a unha enfermedade determinada, debe ser ter en conta por los países. Ela era deportista, ela empezou facendo unha dieta. Eu son monitor nacional de atletismo e non me pareceu mal a dieta, pero pouco a pouco esa dieta empezou a notarse claramente de que había algunhas cousas que discriminaba totalmente, que no meu punto de vista non tiña por que facelo. Entón, cando decidimos levar ao nutricionista, ao endocrino, o que nos correspondía pola Seguridade Social, e foi ela quen ditaminou. Xa non é excepcional que encontres unha rapaza de 11 anos que empeza a iniciar algún trastorno de conduta alimentaria. E algunhas veces, cando chegan a ti, xa levan meses, co cual estamos falando de que entre 10 e 11 anos hai algúns pacientes. Non é un feito, digamos, cotidiano, non? Pero é un feito que está ocurrindo. Existe só unha unidade de trastornos alimentarios en Galicia para os ingresos hospitalarios necesarios nos casos máis extremos. O resto de pacientes fai seguimento nas consultas da atención primaria. As asociacións fan un salientable labor de orientación, información e queixanse de que a vía da Seguridade Social é insuficiente. O motivo polo que chegan a nosa maioría de familias é casi o mesmo. É que a atención pola vía, digamos, normal non é suficiente.
Una vez que la paciente o la familia viene a informarse a la asociación de posibles tratamientos, digamos que ya hay una predisposición a recibir esa ayuda profesional. También hay un porcentaje de casos más pequeño de que son los familiares los que acuden aquí, pero un poco desesperados porque el familiar que tienen con el problema se niega rotundamente a recibir tratamiento. Os pais ten que descubrir se descubren ese problema, é mellor consultalo con un profesional, porque sempre vai actuar o profesional como un árbitro. Os pais están nas peores condicións con un adolescente que decide facer unha dieta porque se ve gordo, ten síntomas iniciales de un trastorno de conducta alimentaria, vai ser moi reacio a facer caso. Primeiro que fai un pai é dicir que fallou aquí, pero se todo iba perfectamente, como podemos chegar a este punto? Que pasa? Eso é complicado. Despois máis complicado facelo, o sea, entrar na dinámica de que ela chegara a reconocer o problema. Pero unha vez que reconoce o problema, aí empeza a solución e o bo. Os médicos falan de diversos factores que poden incidir na aparición destes trastornos, desde unha predisposición xenética ata o propio cadro de personalidade, pero sen dúbida o factor sociocultural acada moita importancia. Moitas veces queremos ser como unha modelo ou vernos como os homes quixeran que nos víramos, non? Por ese canon de beleza establecido pola sociedade, porque realmente somos persoas normales, porque eu xa me considero unha persoa normal, e moitas veces sigo tendo problemas para encontrar unha talla nas tendas. As publicidades e todo entranos inconscientemente na que non vexamos, e a competición entre amigas, aquela delgadiña que era, estános entrando constantemente, que non nos deixemos levar, porque isto, ainda que ao principio tomelo como unha broma e logo eu empezo a comer cando eu queiro, eu deixo de vomitar cando queiro. O proceso é duro, é moi largo, é duro. Ella ya lleva unos años de evolución, ha sufrido ingresos hospitalarios incluso, y ahora el tiempo que lleva de tratamiento en la asociación, la verdad que en cuanto a la reeducación alimentaria, por así decirlo, está dando pequeños pasos, pero sí positivos. O sea, es algo que le está costando mucho, como es bastante frecuente, y ella lo dice que le está costando mucho, pero sí que está consiguiendo pequeños pasos, a pesar de que todavía queda mucho por conseguir. A sociedade camiña cara a un modelo de perfección baseado na delgadez, e os mozos seguen buscando uns ideais nas modelos de pasarela e de publicidade que pouco se axustan á realidade. Israel acaba de ser pioneiro na legislación. Calquera fotografía retocada con programas informáticos ten que levar consigo esa explicitación para a súa difusión. A única excepción que me consta de un país do noso entorno occidental é a do Estado israelí, que sí vende a aprobar recentemente, neste mesmo ano 2012, a que ali se deu en chamar Lei do Photoshop. Ali sí se incorpora unha serie de recomendacións, cales son, por exemplo, prohibir a difusión de anuncios que empreguen programas informáticos tipo Photoshop ou outros, desvirtuando o aspecto físico dos modelos que participen no spot en cuestión. Nos chegaremos, de momento imos detrás dos países precursores neste tema, pero teremos que abondar nelo e intentar pois paliar na medida do posible que estos trastornos fagan mella na nosa poboación. Despois de estar tantos anos facendo tonterías, tomando medicamentos, pois non asimilo certos alimentos e teño bastantes problemas digestivos. A miña vida cambiou moito. Teño que cuidar de mí mesma moito máis. Soy moito máis delicada. É algo que te queda para toda a vida. Para mí yo me sentía dependiente de vomitar, es que me sentía dependiente. Yo bebía un zumo y tenía que ir al baño. Y tenía la cabeza así, que me explotaba, porque tienes que agacharte. Pero yo me daba igual y tenía que vomitar. Y ahora no tener esa sensación de ir al baño, para mí es
o sea, aunque no coma, para mí solo eso, haberme quitado eso de encima, ya es como si estuviera bien. O único que hai é recomendacións da denominada Comisión Europea de Normalización, pero cuyos traballos a día de hoxe non se concretaron en ninguna norma de dereito positivo en ningún dos Estados membros da Unión Europea. Que di esa comisión? Que todos deben tender, todos os fabricantes, a unhas mismas tallas e que esas tallas respondan a unhas medidas certas e coñecidas polo gran público, de sorte tal que non se conduza a confusión aos consumidores. Tamén hai pasarelas profesionais. Hai pouco vimos de ver como se pechou a Fashion Week de Madrid, pasarela Cibeles. Hai pasarelas profesionais, digo, que recomendan un determinado índice de masa corporal para as mulleres e os homes, os modelos en definitiva, que pasen roupa nelas. Tanto la ayuda profesional es muy importante, pero la ayuda del entorno es también importantísima. Entonces nosotros también tratamos a la familia para dar pautas de comportamiento en casa, dependiendo de los casos también, porque pues efectivamente hay casos en los que es necesario que el familiar esté muy pendiente de que coma, de que no coma, de que si va al baño después de comer o no va. Y a lo mejor hay otros momentos en los que es mejor darle más responsabilidad al paciente y que el familiar pues se mantenga en un segundo plano sin tratar tanto el tema. Sí, que o fago mal, pois cando escoito falar, por exemplo, ahora aquí ou aí dentro, é cando te das de conta que estás facendo mal. Cando estás na casa, pois, como despois por non aguantarme máis a colla e me ten que ser un bocado, digo, bueno, salíme camiña. É unha sensación, pero non te das conta mellor dos perjuicios que faz. Es fundamental, la verdad que su marido le está ayudando muchísimo y de hecho pues este es uno de los casos en que él siempre le acompaña a todas las consultas, todas las semanas, para tener ese seguimiento de ella y a lo mejor darle ese apoyo en esos momentos de debilidad. Ahora mismo estamos en ese momento en el que él sí que es un apoyo y un refuerzo importante en casa a todo lo que le decimos en consulta. O que atenta contra a salud pública tamén está cometendo un delito. O que o fai públicamente nun sitio que pode acceder calquera, porque unha persona que non ten problema non lle van a afectar as cousas, pero unha persona que ten certa sensibilidade, que empeza co problema, afectalle moito. Entón, iso debía estar un pouco máis controlado, non sei de que maneira. Penso que non chegou o momento de que os abogados nos ocupemos, nin o faga a xustiza, de excluir dos medios de comunicación pública pois a información que non seña atentatoria da liberdade e que non poña en risco a seguridade das persoas. E penso que non é o caso destas páxinas, por máis que as haxa, que hai moitas, de moitas cores, destas páxinas que, bueno, pois que non deixan de ser foros de opinión manexados polos xoves, no que sí, algunha das conductas que ali saen, bueno, pois nós os adultos rexeitámolas particularmente porque as entendemos perniciosas. Hai páxinas que se dedican a promover conductas de bulimia, de anorexia, ou que conducen a bulimia e anorexia, son rexeitables, que dúbida cabe, pero non é a lei, me parece, a quen lle corresponde estirpalas, non? Desgraciadamente, pues también hay casos de personas que el deterioro físico llega hasta un punto tan extremo que después pues cualquier enfermedad que podemos pasar cualquiera, pues sus defensas no son capaces de remontar. Pues una persona con muy bajo peso, pues con 30 kilos de peso, 32 kilos de peso, claro, que sufra, por ejemplo, una neumonía, pues al final
esa problemática, ese trastorno de la alimentación le lleva a la muerte, desgraciadamente. O que parece importante para considerar que está curada é que esa persona, esas pequenas digamos introspeccións ou visións do corpo de si mesma non interfiran suficientemente na vida laboral, na vida emocional desa persona, non? Que se van a sentir tan mal. Logo non se ven guapas nunca, porque non te ves guapa al final. Non se van ver guapas nin adelgazando, porque saludablemente non están ben. O sea que eu digo que si en algún momento se sinten mal porque a autoestima tiene unha baixa por lo que sexa, que pidan axuda, pero que nunca intenten, porque non as van a levar nunca isto acaba en bo porto, nunca. Eso é a miña experiencia. Cheguei ata un punto que non era nin capaz de estudiar porque lía unha liña e a liña seguinte non lembraba o que dicía na primeira. Entón, frate moito, quédate moitas secuelas, non merece a pena.